sorprendida. Nunca vi tanta gente en la miña casa. Está en miña casa. Este lugar es una sala de ensayos. Venían músicos a ensayar, a hacer música. Oh, a música estivo siempre o me alrededor. Xa cando estaba na barriga da miña nai, ela e o meu pai cantaban unhas hermosas melodías mentres facían as tarefas da casa. La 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 la, la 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 la. A miña familia e máis a min, o que máis nos gusta é cando chegan os músicos cunhas caixas negras e sacan delas uns obxectos moi coñecidos para min dende que nacín, os instrumentos musicais. Hainos grandes. O piano. Hainos con teclas. Acordeón. Otros son longos, revirados. O clarinete baixo. Ay, nos pequeniños. O clarinete soprano é máis pequeniño. O clarinete requinto. Otros bátense. Entón, a miña familia e a mí sentamos a escoitar cando se xuntan todos os músicos e fan barco no aire como bolboretas de cor a música. Se pecho os ollos